Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Mila Piñeiro, que é membro da agrupación de palilleiras de Xil, Meaño. Bos días, Hola, Mila, bos días. gracias por vir ata aquí. Gracias a vos por invitarnos. Nada, contame un poquinho como empezaches ti a palillar, cando foi, Eu fai moitos anos que empecé, pero pois hai, non sei, 30 por aí, pero despois deixei por problemas críos pequenos, agora teño a miña nai maior, entonces eu non, agora mesmo non palillo, palillan elas, fan uns traballos espectaculares, pero elas, o sea, as da agrupación. E quen se aprendeu? Miña irmán, Dora, é a profesora da agrupación e máis de, bueno, leva outras asociacións entre Cambados, O Grove, Villarcía e Meaño, claro, as de Xil. Pero bueno, en este momento a agrupación de Xil, como estamos preparando o evento de palilleiras, é na que máis estamos aí volcados. E cantas sodes na de Xil? Na de Xil, palillando, son 12 palilleiras. 12. Pero facemos un evento de 600 palilleiras. Sí, era que te iba a preguntar que fixestes estes anos pasados, que foi un éxito con moitísimas palilleiras que veñen de outros sitios, non? De fora de Galicia tamén. A nivel nacional, o sea, veñen de Miranda del Ebro, de Soria, Zamora, Valladolid, e despois é todo Galicia. Agora temos un grupo de aí de Almería tamén pendiente, a ver si veñen ou non, pero bueno, con este accidente pois non sabemos ainda. Claro, este ano xa tedes data para cando sería? O 12 de abril. 12 de abril, donde? O cuarto encontro de palilleira en Xil, en Meaño, no pabellón de Xil. E que se fai nese evento para a xente que non fora nunca? Pois aí o que fan, comparten os seus traballos, fan calceta, bordado, bolillos, o especial é bolillo, frivolité, distintos puntos de bolillos tamén. E faise así, e a xente pode entrar ali e ver como palillan. Pode entrar todo o mundo, non se paga nada, non hai nada, e comparten as súas ideas, o sea, ti compartes comigo como ti faz o teu traballo, un punto novo, un traballo novo, con outras, ou as de Valladolid, a maneira delas de traballar, cos de aquí. Claro, iba a te preguntar si aprendedes ainda a estas alturas, despois de tantos anos, ainda se pode aprender cosas diferentes. Sí, porque aparte a profesora vai a cursos a Valladolid, a unha profesora especial xa, entonces pois sempre están con ideas novas e cousas novas. Que é o máis difícil de palillar? Que dirías ti? Eu creo que non é difícil. Crees que non? Non. Aparte é moi relajante. Sí? Sí, moi relajante, como se te contagiara, da igual, non mires o reloj. Eu cando palillaba daban unhas 2 ás 3 da mañá e non mires o reloj. Iba a te preguntar, se se pode aprender a calquera idade? Porque penso que canto máis maior é un, pois máis difícil é coller o... A calquera. Hai persoas moi maiores, de feito, hai unha señora que ven desde Boiro que ten 98 anos e aí está. Claro, pero igual aprendeu hai moito, non? Sí, hai moito, bueno, xa hai, pero non hai tanto, non hai 30 anos que esa xente empezou. E hai xente nova? Hai xente nova, hai rapaces pequenos. Sí? Sí, hai críos pequenos, hai homes. E vou te preguntar tamén se hai homes que se una... Sí, cada día hai máis homes, nós temos un chico na agrupación. Sí. E que tipo de traballos se fan? Pois faz pendientes, pulseras, colgantes, puntillas, roupa, abanicos, flores. E con todos eses traballos despois, que facedes? Vendédelos? O sea, a que queira vender pode vender, se é artesana, claro está. Pero, se non, para ti ou regalas, ou é para ti personalmente, ou o que ti queiras, xa. Non sei se recordas así o traballo máis complicado que fixeras, ou... Un abanico. Foi o primeiro que me costou. Sí, depende do tamaño, claro está, porque os hai estreitiños, ou hai nos máis amplios, pero sí, foi un abanico. E despois o de meter os abalorios nos colgantes e eso, pois a xente tamén lle costa e outra que non. Non sei se recibides tamén encargos, se alguén che encarga, se che di, podesme facer unha cousa? Si, hai xente que o fai. Nós agora mesmo non. Antes, cando miña irmán tiña a tienda, sí, que se facía. Pero agora, como está jubilada e non fai nada, o sea, é por...
O sea, as que estades na agrupación palillades, digamos, por gusto, non para... Por hobby, non por traballo. Cando estades, non sei se vos reunides para palillar, bueno, cando das clases, cando son as clases? Como son os horarios? Pois o miércoles pola noite de 9 a 11, creo que son. 8:30 a 11 ou así unha cosa. Sí, supoño que haberá distintos niveles, non? Sí, hai, as que empezan, as que... No, van todas xuntas. Van todas xuntas? Sí, van todas xuntas. Eso é como ir a desconectar. O sea, vas a Bolillos para desconectar, para tomar un café, fajo isto, unha trae o café, outra trae un bizcocho, outra trae unha galleta, Claro. Eso. Pero se non sabes nada e tes que aprender de cero, supoño que necesitas máis concentración, non? Sí, tes concentración, pero bueno, todo faz. Aparte, as mesmas compañeras do lado, se non sabes, di a profesora, mira ya ela que eu espero. O sea, non, entre elas teñen moi bo rollo. E a agrupación esta de Xil, que son a agrupación as Iluminadas de Xil, teñen moi bo rollo entre elas, entre todos. Claro, e vouche preguntar se se pode falar mentras palillades, entendo que claro, cando tes xa unha... Sí, falan. O sea, que xa non lle prestas nin atención ao que estás facendo, non? Non, a veces hai xente que nin almohadilla saca do bolso, o sea, vai para relajarse. A almohadilla onde van os bolillos e a puntilla ou o que esteas facendo. Claro, porque para empezar, que material se necesitaría? Que cousas son? Pois un mundillo, unha almohadilla, alfileres, un patrón, os bolillos, ganas de fío, creo que che bueno, fío, sí, claro. Claro, non é algo moi caro, digamos, non? Para comezar. Non é caro. E as clases teñen que custe teñen? E as clases tamén. As clases non sei se están agora en 25 euros ou 20 ou 25 euros. O mes. Sí, 2 horas a semana. E ti disme que deixaches, non? Que sí. palillaches moitos anos, despois paraches... Eu palillei anos, e despois parei, e despois, bueno, primeiro estuve na tienda de miña irmán, entón tiña máis tempo, pero agora no traballo que teño non teño tempo, entonces teño, bueno, os fillos, a miña nai tamén, entonces non me dá. E bótalo en falta? Sí, o boto. Sí, pero entón tes idea de en algún momento retomar, non? Home, o día que me jubile ao mellor sí, pero de momento non pode ser. E perdese práctica despois de... ou sempre te acordas? É como andar en bici, sempre te acordas? Eu creo que te acordas, sí. O sea, unha vez que colles a almohadilla, eu creo que... Que non se che olvida, non? Sí, que vas por aí sempre. E cantos tipos, non sei, cantos tipos de maneiras de palillar hai, ou cantos sabes ti, ou cantos, porque serán infinitos, non? As maneiras. Sí, hai moitísimos, hai moitos. Aparte, agora xa teñen puntos novos que eu aínda non din, porque eso van ainda máis a máis. Antes era o mellor máis básico, pero agora, como, a ver, antes só se facía tamén tipo fío blanco e beige, e pouco máis. Agora meten moito color, moito fío, metalizados, sedas, entonces pois cambian os puntos e cambian as cousas. E notas ti que cos anos que se lle está dando outra vez máis valor a este tipo de cousas feitas á man? Sí. Bueno, eu son moi partidaria da artesanía. Claro. O sea, a artesanía para nada está pagada, para nada. Pero bueno, eu animo a todo o mundo que faja algo así, Algo manual, non? Sí. Porque relaxa. Bo para todo, porque incluso os bolillos é bo para problemas de mans, de brazos, de... Sí, xusto che iba a preguntar se hai algunha dor relacionada con palillar, que che dan as mans... Normalmente, ao contrario, a xente di que lle relaja. Sí? O sea, que sí. Pero bueno. Non sei, bueno, decíasme que non está suficientemente valorada porque non se lle dá eso, a importancia ás horas que se bota para facer as cousas, porque, por exemplo, para que teñamos unha idea, pois facer, eu que sei, algo do que me dixeches, uns pendientes, canto tempo pode levar? Eso depende. O traballo que levo pendiente, o traballo que lle dediques. Pero bueno, a ver, un pendiente, non sei, eu cando palillaba, por exemplo, non sei, uns pendientes ao mellor 4 horas. Seguidas. Claro. Sabes? Depende como sea o traballo. E que non faja.
Non é o mesmo que o faga eu que o faga unha das que está na agrupación agora que apuran máis que min. Claro. Eso vai... Ou que sexa alguén que acaba de empezar. Podes te equivocar, supoño. Sí. Se te equivocas, podes volver para atrás. Hai que desfacer e volver para atrás. Alguna vez che pasou así de decir, estou indo mal e teño que volver para atrás? Moitas. Moitas. E se me poño hoxe, vou me equivocar outra vez. Sí? Sí, porque sempre te confundes, o sea, non se confunde a profesora, pero non si. Bueno, pois entón animamos a xente a que se achegue a vos, sodes 12, pero hai sitio para máis, non? Entendo que Sí, hai sitio para máis. Podes empezar en calquer momento do ano, do curso, ou é mellor empezar cando empeza o curso? Suelen empezar en outubro ou así, pero despois, oye, se falas con elas, creo que non hai problema. O que animamos tamén a vir a todo o mundo ao encontro de palilleiras que facemos en Xil, porque é moi interesante, está moi valorado polo traballo que leva a decoración que fan. Bueno, aquí me tomei un pouco, porque a veces axudei un pouco. En outras cousas, eles fan o que é o decorado, eu fago máis o das asociacións e iso, a xente que ven. Pero están facendo un traballo enorme, enorme. O ano pasado fixose unha decoración espectacular, co Concello de Meaño pideu que se lle deixara, para despois pos outros eventos que tuveron. Este ano é espectacular. Claro, con canto tempo empezan a preparar toda esa decoración? Pois empezouse en outubro xa, cando se falou con o Concello e eso, en outubro. Tamén temos que dar as gracias ao Concello de Meaño, ao comercio local, a Hablamos Inmobiliaria e a Asociación de Veciños de Xil, que son os que están aí colaborando. Claro, porque nós somos a agrupación, non hai subvención de ningún tipo. Entonces, cada palilleira que ven, damos un desayuno, o sea, un curasán co seu café. Despois damos unha fruta a media mañán, ou un bocata, ou despois agua, e despois pola tarde outra vez. Ou repetimos agua, ou repetimos algunha cousa, non? Unha fruta ou que sea. Claro, que son 500 ou 600 personas. E despois damos un regalo a cada unha. Cada participante leva un regalo e cada profesora leva outro. A parte de participar, leva o da profesora. Despois levan un regalo a persona máis maior, outro o grupo de máis lexos e outro o crío máis pequeno que hai. Entonces, é un gasto grande. Claro, é moito gasto para a xente que somos, o sea, porque nos axudan, piden por todos os sitios, por todos os locales, e a xente colabora ben. Tamén te quería preguntar que cando veñen xente, estas palilleiras que veñen de outros sitios, que vos din? Que retorno tedes? Que vos comentan do encontro? Sempre moi ben, moi... que están encantadas. Por aquí arredor é un dos encontros máis valorados, o sea, nós non podemos meter máis de 600 porque non collen máis, non temos outro sitio para meter máis, senón entrarían máis, porque despois, aos últimos 16, quer dicir que non se pode. Temos moitísimos regalos para sortear, entonces a xente tamén valora eso, porque non sei de onde sacamos prácticamente o diñeiro e das rifas que vendemos aí ese día para esos regalos de sortear. Os regalos son os que nos donan, entonces, pois, a xente está encantada. Claro, este ano... E decimos, po ano non pero despois dicimos, no, ten que ser. Hombre, hai que seguir, non? Ahora que vai tan ben, que ten tanto éxito, hai que seguir. A verdade é que sí, que moi ben, moi ben. Hai sobre 12 puestos de venta tamén, que aí sí que xa está cerrado, que xa non pode entrar máis puesto de venta porque está todo cheo. E, bueno, as palilleiras eu animo-as a que se animen. A lista xa está aberta para apuntarse, o sea que... Tamén hai actuacións, non? Tamén hai actuacións? Sí, o Concello suele nos mandar un grupo de gaitas. Nos, a veces, se vamos ben de presupuesto, porque houve algún ano que íbamos ben de presupuesto, pois trouxemos a Tuna de Dereito de Santiago, que tamén gusta moito a todo o mundo e todo. E despois, bueno, se o Concello nos dá, pois nós non lle decimos que non. Pero este ano ainda non temos nada cerrado co Concello en eso. Non sabemos ainda se vai haber algo ou non.
Despois nos vamos a comer a un restaurante do Concello. Non temos tampouco aínda cerrado con cal, porque somos moitas, entonces non, sobre 200 nos collen en calquer hotel, pero aínda non sabemos en cal. E das cousas que ides sortear que me dis, que podemos adiantar? Que cousas se van sortear este ano, sabes? Mira, desde flores, abanicos, de todo, porque ti tes unha tienda e ti donas o que ti queres. Fíos, almohadillas, de todo. Hai quen dá unha máquina de sulfatar ou unha carretilla. De todo. Xa para ir rematando, preguntarche que consello darías a alguén que se estea pensando, non sei se empezar e que lle dea un poquinho mellor de medo de si vai ser capaz ou non? Que empece, que vai a saber, e vai a ser capaz e vai a facer cousas espectaculares. Claro, despois de facer a primeira, vai a querer seguir. Claro, supoño que é reconfortante despois ver o que fixeches ti cas túas mans, non? Sí. Así que animámolas. Eu sí, animos, pero ao 100%. Bueno, e que se acheguen a vos tamén, que aí teñe bizcochos e que máis? De todo, bizcocho, aquí cada día toca ya unha, o sea que, sí. Perfecto, que vamos a ver. Nada, eu desde aquí quero dar as gracias, a vos, ao Concello de Meaño e á agrupación das Iluminadas de Xil. Perfecto, pois moitísimas gracias, Mila, por vir hoxe ata aquí, que teña moito éxito o encontro e que sigades facendo moitos anos. Gracias a vos. Gracias a vostedes tamén por estar aí e vemos na próxima entrevista.